Porque a PLIC non é só unha feira, é unha maneira de entender a cultura. Mais os libros tamén son memoria, conservan a pegada dun tempo, da lingua e do pobo. Gardan para sempre as palabras de quen xenerosamente comparte connosco o seu mundo interior. Hai ben pouco, fóisenos un home xeneroso, en silencio, sen despedirse. Mais hai persoas que seguen vivindo nos lugares que amaron e tamén nos libros que nos deixaron. Fernando Cabeza Quiles, escritor, non, fomentar a lectura non interesa, porque saben de sobra que as persoas que len son poderosas, porque teñen cabeza, porque a poñen en práctica. E iso, xa vos o sabedes, fainos perigosos. Non, hoxe non interesa fomentar a lectura. E, sin embargo, vos, aquí, en Carballo, que pasa? Nun país que por demasiado tempo nos quixeron convencer de que estaba feito de tebras e de escuridade, de valeiros en remedio, de súpeto prende un farol na noite. E así, luz a luz, golpe a golpe, vaise tecendo unha rede de sinais que nos marcan o mapa dos camiños da cultura en Galicia. E no medio desa rede, brillando con especial forza, loce a vosa luz. Ese faro de Carballo que prendeu por vez primeira, van agora alá 20 anos, para sinalarnos desde entón onde teñen en Galicia os libros a súa praza. Os libros constitúen a ferramenta perfecta para poñernos nos zapatos de quen temos en fronte, de empatizar e de sentir en colectivo. Por iso, en Carballo, lle damos tanta importancia á PLIC, porque a PLIC é, en efecto, ese espazo físico onde conflúen as almas lectoras, editoriais irreductibles e autores e autoras que buscan coas súas obras amosar outros mundos e mil sensibilidades e xeitos de mirar e de sentir. Unha praza dos libros na que, igual que na feira, poñemos en valor o noso produto local, ese talento quilómetro cero do que tan orgullosos e orgullosas nos sentimos. Exemplos non faltan, desde logo, nesta edición. Xan Fraga, Alberto Varela Ferreiro ou Diana Varela Puñal, Farruco Graña ou Silvia Tasende, sen esquecer, senón sempre recordar, ao noso querido e extrañado Fernando Cabeza Quiles. E igual que na feira, traemos o melloriño do produto de fora. Que mellor exemplo desa calidade, neste caso literaria, que é a que atesoura o noso pregoeiro deste ano, que se sigue así falando nas entrevistas, vamos ter que facer fillo adoptivo de Carballo. Amigas e amigos carballeses aos que xa chamo veciños. Non imaginades a alegría e orgullo que me produce formar parte xa da vosa familia tan chea de talento, cultura e, sobre todo, agarimo e xenerosidade. Longa vida a vos, Carballo, faro de tantas luces. Qué bonito.